Se te gustan as novelas de misterio, hoxe quero recomendarche A Praia dos Afogados de Domingo Villar. É unha historia con crime, investigación, moito suspense e ambientada aquí, en Galicia. Todo comeza cando aparece un mariñeiro morto flotando no mar. Ao principio parece un suicidio, pero hai cousas que non encaixan. Leo Caldas, o inspector que xa coñecemos do Ollos de Auga, volve a ser o encargado do caso. É tranquilo, observador, e nesta historia ten que mergullarse no mundo do mar, das rivalidades entre mariñeiros e dos silencios dalgúns. Non está só, con el vai Rafael Estévez, un policía aragonés con moi pouca paciencia, que se mete en cada situación, pero que tamén axuda a poñer as cousas no seu sitio. A medida que avanzan, van descubrindo que o pasado dos personaxes pesa máis do que pensaban. Hai envexas, contas pendentes e verdades que ninguén quere dicir. A Praia dos Afogados é esas novelas que che fan pensar todo o tempo en quen puido ser o asasino. A min gustoume moito como mestura o crime co día a día dos personaxes, coas conversas reais, coas paisaxes que todos coñecemos. E iso fai que a historia sexa moito máis próxima e máis realista. A min encantoume e estou segura de que a ti encantarache tamén.